Ben, pois, hola, moi boas, vai por diante que non teño eu hoxe a mellor voz, nin estou nas mellores condicións, pero bueno, vouche intentar responder ao cuestionario que me enviaches pola orde que veñen as preguntas. Vale, pois nada, que como xorde o dicionario ou desde que ideas iniciais partiu. Bueno, fundamentalmente naceu da constatación de que había unha necesidade. Estamos falando dos últimos anos do século pasado e aínda que é certo que había moitos traballos publicados, sobre todo na época da xeración Nós, da Segunda República, prácticamente houbera un baleiro enorme, inmenso, durante todo o período da ditadura e estábamos xa a finais do século XX e aínda non había unha síntese, un compendio, algo que axudase a quen estivese interesado a coñecer a mitoloxía popular galega. Bueno, pois ese é digamos, a constatación dese feito e o interese que tiñamos os tres autores, Xosé Miranda, Xoán Ramiro Cuba e máis eu, por ese tema. Xa levábamos anos facendo traballos de campo relacionados con esta materia e coa literatura de tradición oral e, por tanto, era evidente que en algún momento nos deberíamos poñer a traballar. Podería ser organizado como dicionario, como foi, ou doutra maneira, pero en todo caso o que pretendíamos era unha especie de ensaio que abarcase toda a mitoloxía popular galega e tendo en contra outro factor moi importante. Tiñamos cos traballos de campo que estábamos realizando, bueno, estaba claro, era evidente que estábamos diante das penúltimas oportunidades para entrevistar a xente que nos contase lendas nos relatase mitos relacionados coa nosa mitoloxía popular. A segunda pregunta é desde que parámetros algo ou alguén se convirte en ser mítico. Claro, o sistema mítico popular crea o axente e non crea dun día para outro. Por tanto, veuno creando desde os tempos antigos, desde os tempos prehistóricos, para atender necesidades. Para saber, por exemplo, quen construiu o que ven do pasado, quen construiu os castros, as mamas, os castelos, as pontes, por exemplo. Ou como quen forma as treboadas, por exemplo, ou quen causa determinados asuntos, non, que teñen que ver coa vida da xente. Teñen que ver coa forma de vida da xente. Estamos falando dunha cultura evidentemente agrícola, gandeira, tradicional, por tanto, todo o que afecta aos animais, todo o que afecta ás plantas e todo o que afecta á vida das persoas é susceptible de ser sometido a imaginación e, por tanto, a crear espazos que non existen na realidade, pero que poden dar unha explicación satisfactoria para as interrogantes que a xente ten. De aí nace toda a mitoloxía popular de todo o mundo, non só a galega, buscando explicacións, buscando respostas ao que rodea, a como funciona o mundo, a como funciona a vida e que houbo antes. Falaríamos entón da chamada Idade de Ouro, que todas as culturas creen ou interpretan que houve uns tempos antigos, primixenios, nos que todo era fácil, todo era doado, todo era asequible para quen cumpría as normas da sociedade. Por eso, a maior parte dos seres míticos, por exemplo, os mouros e as mouras, teñen tesouros, por tanto, non teñen necesidade de traballar, non teñen necesidade de facer o que fai o ser humano, que non é un ser mítico. Preguntas se existen similitudes con outras culturas, entendo, populares
doutras partes. Non, claro que existen. Todas as culturas populares do mundo, en relación coa resposta anterior, buscan respostas a como funciona o mundo. Por tanto, os seres míticos populares galegos teñen evidentemente parentesco, relación, e agás os nomes que varían para o mesmo, que porque unha auga ten propiedades curativas, porque ali hai unha moura. Despois veu o cristianismo e cristianizounas, en vez da moura está a santa non sei que ou o santo non sei que. Pero, en definitiva, esa auga, que ten propiedades beneficiosas para o ser humano, existe en todas as culturas populares do mundo. Como existe a interrogante de quen fixo os monumentos do pasado ou quen crea o mundo tal como está. Esa é a esencia das mitoloxías populares. E agás os nomes, evidentemente, que non se parecen, porque falamos distintas linguas, todo o demais atende exactamente ás mesmas preocupacións humanas. Na cuarta pregunta se a expansión musulmá na Galiza deixou seres míticos. En principio non os deixou. Hai que, bueno, como se sabe, que a ocupación musulmá en concreto en Galiza foi breve, escasa, case nunca permanente, en todo caso esporádica, pero é por tanto a mitoloxía que nos pode vir, digamos, do mundo árabe, do mundo musulmán, é prácticamente inexistente. O que hai é algunha relación en canto a que o musulmán representa o outro diferente, o non crente, ou que non é como a nós, nin en planos religiosos, nin en planos culturais. Entonces é probable que algúns nomes, aínda que isto está moi discutido e non todo o mundo está de acordo, e que algúns nomes, como pode ser o de Mouro ou Moura, para denominar eses seres míticos que viven debaixo da terra, en túneles, etc., poideran ser, digamos, popularizados a conta dese pobo que ven da outra parte do mundo, que é diferente a nós, e que chamamos vulgarmente mouros e mouras. Pero que quede claro que nin os mouros míticos galegos, nin as mouras míticas galegas teñen nada que ver coa cultura que ven do sur, nin con mitoloxía que puidera vir contra esas, digamos, povos invasores que ocupan un tempo un territorio. Evidentemente, en Galiza prácticamente non hai ocupación musulmá, sí que hai no sur da península, no sur de Portugal, no sur de España, e evidentemente aí sí que deixou unha pegada. Pero aquí pódese dicir que apenas hai ningunha relación, ningunha pegada coa cultura musulmá, nin siquiera coas súas crenzas, como é ben sabido, salvo eses nomes que citei, o de Moura e Moura, porque é tamén a mesma denominación que se lles dá a eses povos. A quinta preguntas por que as pedras teñen un valor fundamental, se aquí en Galiza é onde as pedras teñen máis peso na cultura popular ancestral. Cadra, a pedra representa simbólicamente a dureza, a resistencia, a permanencia no tempo. A pedra é o máis duro do que coñecemos ou co que se relaciona o ser humano habitualmente. Por tanto, as pedras en xeral, e sobre todo aquelas que teñen figuras chamativas ou que son grandes, ou que se di que están tapando pois, a boca dun castro ou dun mundo soterrado, etc., chegaron a ser mitificadas e convertidas en verdadeiras divindades, non? Pero sobre todo a pedra o que é simbólica, é a resistencia, é dicir, a capacidade que teñen os elementos da natureza para resistir o paso do tempo. Non hai ningún outro elemento na natureza que resista o tempo como as pedras. Por tanto, a pedra é o símbolo da resistencia. Fixádevos que o mesmo cristianismo
usa tamén ese concepto simbólico da pedra, cando se di que se lle di a Pedro, fundador da Igrexa de Roma, sobre esta pedra edificarei a miña igrexa, é dicir, algo máis resistente, duradeiro e eterno que a pedra non existe para as culturas populares e para a galega tamén, evidentemente, a pedra sigue simbolizando, representando o mesmo. Hai moitísimas lendas que relacionan determinadas pedras enormes que as trouxo unha moura na cabeza ou debaixo do brazo mentres daba de mamar os seus fillos, etc. É dicir, a pedra está relacionada coa divindade. Hai que ter en conta e sempre recordar que a moura mítica, representa a unha gran deusa que houbo na antigüedade. Se nos fixamos, esa moura atribuíse cualidades que só poden ser dunha deusa. Levar esas grandes pedras na cabeza ou debaixo do brazo ou facer outras moitas cousas que fai só poden ser posibles se eres unha deusa, se eres unha divindade. Que como definiría a cultura galega ancestral? Pois unha definición hai que recurrir ás súas características. Non hai unha definición digamos unha característica exclusiva da cultura galega tradicional, que resiste o paso do tempo, que se construe xeración a xeración, tratando de dar explicacións ás respostas das que falábamos en algunha das outras preguntas, e que permanece afortunadamente aínda hoxe en día, aínda que cada vez con menos intensidade, pois naquelas contornas, naqueles espazos, xeralmente onde se, digamos, permaneceu tamén viva a cultura tradicional, porque aínda segue sendo útil, digamos, para os vivos da actualidade, non? Entre que se podían falar de outros moitos aspectos, é evidente que todo relacionado coa morte, todo relacionado coa enfermidade, é o que máis vivo permanece. Probablemente, na inmensa maioría dos casos, foi cristianizado, é dicir, foi sustituída a bella deusa ou a bella divindade por unha nova, por algo que a Igrexa impuxo, santo, santa, etc. De feito, moitas das, por exemplo, fontes chamanse santas, porque se ascribiron a unha deusa, a unha santa, a un santo da nova religión. Pero a definición é permanece porque é útil, porque simbólicamente está funcionando e porque, aínda que non haxa razóns que hoxe diríamos científicas para explicar porque unha planta ou unha auga, bendicida ou non, teñen determinadas propiedades, etc., ou pedras sobre as que se fan determinados rituais curativos, sigue a xente crendo que teñen efectos positivos sobre a súa saúde e sobre a súa vida. E xa non falemos da morte, non? Esa sincronización entre as crenzas antigas sobre un máis alá o que van as ánimas e ás veces volven e tal, e as creacións da propia Igrexa Católica, a creación dos lugares do máis alá, como pode ser o ceo, o inferno e, sobre todo, o purgatorio. Eso é fantástico, non? Aí está, digamos, a adaptación perfecta á crenza de que as ánimas van e veñen, van a outro mundo e volven por determinados motivos. As características, en definitiva, son que sigue sendo útil a unha boa parte dos galegos e galegas actuais. Onde atopamos as fontes informativas do dicionario? Pois en moitas partes. Evidentemente, nos traballos dos antigos, dos que fixeron traballo de investigación no século XIX e, sobre todo, na primeira parte do século XX,
especialmente ou singularmente, o impulso que significou para o coñecemento do noso pasado o que se chamou a xente da xeración Nós. Aí con só citar, habría que citar outros, pero con citar a Vicente Risco xa temos unha fonte absolutamente fiable e magnífica para coñecer o pasado mítico galego, pero tamén de traballos de investigación que houbo momentos posteriores desde a universidade ou desde colectivos preocupados por coñecer esta literatura oral da contorna de determinadas comarcas ou concellos e, en boa parte, porque nós sí que queríamos, digamos, aportar o que poidéramos do coñecemento actual sobre a mitoloxía popular galega, pois traballos de campo nosos que realizamos fundamentalmente na provincia de Lugo, pero en distintas comarcas, como pode ser a Terra Chá, ou a parte do Concello da Ponte Nova, ou de Chantado, ou da Fonsagrada, etc. etc. Por tanto, bebemos de xente viva, de fonte viva, que é a xente daquela década que fixemos os traballos de campo que nos contaron sobre a mitoloxía popular, dos traballos que nos precederon e, sobre todo, daqueles sabios da xeración Nós que, digamos, representa Vicente Risco e o seu traballo sobre a etnografía espiritual galega que conforman o que se sabía naquele entón e o que probablemente xa é moi difícil de atopar agora facendo enquisas de campo que non van dar o resultado que deran en todo ese pasado. Como influir na sociedade a literatura de tradición oral? Bueno, a literatura, a que chamamos literatura de tradición oral, foi a literatura do povo, foi a literatura da xente, os cantos, os contos, as lendas, os mitos, os refrás, as adiviñas, todo iso foi a literatura da xente. Oral, porque se transmitiu sempre por vía oral, e literatura porque a letra, aínda que, bueno, temos tendencia a chamar de literatura a impresa, esta é letra tamén, é letra dita, e todos os povos necesitan literatura, necesitan imaginación, necesitan construir espazos imaginarios que den sentido, por exemplo, o que vai pasar despois da morte, non? Por iso tantos lugares se relacionan coas ánimas ou coa aparición de ánimas, porque se entende que é unha realidade paralela, pero que é necesaria para darlle sentido. Negámonos a aceptar que o día que morremos desaparece todo, desaparece a nosa memoria, desaparece, digamos, a esencia, que sería a ánima das persoas, e construímos espazos, construímos imaginario, e iso é fundamental, digamos, o básico sobre o que construir unha cultura, saber colectivamente, comunitariamente, que temos un camiño marcado, non? Que nacemos, que medramos, que nos reproducimos, que morremos e que aínda temos un espazo, unha vida, chamémoslle así, que dá sentido a unha serie de feito, condicionan as normas de vida, toda esta mitoloxía, non? Se se fan determinados ritos é porque cremos que o día que morremos non acabamos. Así que, e algo fundamental, a morte é como o gran drama, non? A gran traxedia do ser humano. E a mitoloxía e a literatura de tradición oral en xeral, ás veces para facer ironía, para facer retranca, moitos dos contos que están relacionados co mundo da morte, realmente son humorísticos, é dicir, tamén necesitamos relaxar ese medo, convertelo en algo divertido para sosegar, calmar certas preocupacións que pode ter o ser humano
polo momento de morrer ou polo momento de enfermidade, etcétera, etcétera. Son os medos que nos afectan e hai que tratalos e hai que facer o traballo do psiquiatra e do psicólogo que fan na actualidade para convertilo en algo relativizalo, non convertilo nunha traxedia. Bueno, de alguma maneira xa está contestada a número 9, os mitos se crean outras realidades. Pois claro, evidentemente. A pregunta sería, desde o meu punto de vista, a que chamamos realidade? A realidade é o tangible, a realidade é o pragmático, a realidade é, digamos, a vida económica, ou é todo o conxunto. Eu creo que é todo. A realidade, de feito, construímola con elementos, digamos, tangibles ou se quere, para cubrir necesidades básicas, hai que comer, se non morres, pero tamén a construímos co imaginario, coa capacidade que teñamos para fantasiar e crear, digamos, razonar ou responder preguntas que non teñen máis resposta que a nosa capacidade para imaginar. Aí non é, evidentemente, sobre todo falando dunha cultura popular, non é a resposta individual, é a resposta colectiva. E non é a da colectividade actual, senón é a sabiduría acumulada ao longo do tempo que nos dá respostas a esas angustias, a esas preocupacións, non? Así que podemos chamar a unha realidade real e a outra realidade imaginaria, pero eu creo que hai unha única realidade e que esa realidade está construída de elementos que se complementan dunha e doutra parte, igual que a vida das persoas desde unha cultura popular como a nosa tradicional se combina a vida dos vivos, chamémoslle así, e a vida ou a influencia que pode ter as ánimas, é dicir, os mortos, na vida dos vivos. Hai moitos, centos, miles de relatos que falan de como as ánimas veñen visitar os vivos e lles fan revisar certas cousas que fixeron eles en vida, como cambiar os marcos dunha leira, etcétera, etcétera. É dicir, aínda desde o máis alá están influindo nos comportamentos dos que aínda están do lado da co, non? E por non falar pois da cantidade de cartos que se gastan, por exemplo, dando misas, para salvar ánimas do purgatorio, etcétera, etcétera. Esa relación é constante e é, digamos, a razón pola que moitos dos comportamentos que temos os que estamos aínda deste lado temos con respecto ao que intuímos que pode ser un despois da morte e o máis alá, non? E a 10 que fale de algunhas pasaxes do libro que aínda non nomeara. Bueno, pois hai moitas, claro, é evidente. Non sei se quen se achega ao Dicionario dos Seres Míticos Galegos, primeiro eu chamaría a atención sobre as ilustracións de Lázaro Enríquez, que fixe un traballo inmenso, un galego cubano que desgraciadamente xa faleceu hai 20 anos, no ano 2005, pero que fixe un traballo inmenso de interpretación, de convertir en imaxe todo o que nós íamos escribindo, describindo os 711, se non me equivoco, seres míticos ou entradas que ten este dicionario. Nos textos introductorios xa se fala un pouco de como clasificamos ou como poderían clasificarse os nosos seres míticos e tamén como ler ese libro. É unha recomendación, evidentemente, cada quen leo como lle parece oportuno e xa está, non? Pero o que quero dicir con isto é que se achega o libro
ten, digamos aí, a proposta de facer lecturas diferentes en función dos seus intereses. Por exemplo, se está moi interesado no mundo das pedras, ten un capituliño aí que lle di, bueno, pois vai a estas entradas e falámosche de pedras, se interesa o mundo da morte, vas a estas e tal, sigues esas pistas se che apetece, non? Pero tamén hai quen o lé como se pode ler un dicionario, é dicir, se o queres ler inteiro, pois desde o principio ao final, pero sobre todo como libro de consulta. Cando che falan, cando oes falar do trasno, do diaño burreiro, do basilisco, de determinadas serpes, de determinados animais que teñen determinados comportamentos, pois ir á entrada correspondente e normalmente se hai relación importante con outros seres ou con outras circunstancias facémolo saber no texto desa entrada, non? Pero eu creo que é tan variado ao que lle interese estou pensando agora no relacionado coas lagoas e as vilas e cidades asolagadas que hai, se di, evidentemente, que forman parte da mitoloxía que hai aí asologadas debaixo desas lagoas, pois ten outro camiño e para encontrar, eu que sei, a Alcaián, Valverde, Antioquía, etc. É dicir, nomes de lugares que non existen na realidade, pero que a mitoloxía criou e nomeou para dicirnos que están por determinados motivos que se contan debaixo das augas de determinadas lagoas ou de determinados pozos, etc. etc. E ao mesmo poderíamos falar de outros elementos máis, a mitoloxía, por exemplo, relacionado cas plantas, pois hai unha boa relación de plantas que teñen propiedades máxicas, chamémoslle así, xa non curativas, que non era o obxectivo deste libro, falar das propiedades curativas das plantas, pero sí máxicas. A erva cabreira, por exemplo, dice que nada contra corrente, é dicir, que se a botas nun río, en vez de deixarse arrastrar pola corrente, fai no revés, contra corrente. Por falar dunha, hai outra que é unha de erva de 3 espigas que ten esa propiedade máxica, imaginaria, claro está, de dar unha espiga de trigo, outra de centeo e outra de millo, nada menos, nun lugar concreto, no que se fala dunha moura que alimentaba moi ben os cochos dos veciños, etc. etc. Así que hai por donde tirar, hai por donde disfrutar e hai maneiras, que cada un terá a súa, de entrar, ou motivos, mellor dito, que normalmente debe ser a curiosidade interrogante por saber de determinado ser ou de determinado lugar ou incluso, xa que falamos deso antes, porque os mouros se chaman mouros e as mouras se chaman mouras, ou porque hai determinadas mouras que son tan singulares que se chaman, por exemplo, Ana Manana. E, bueno, pedindo disculpas por este catarrazo que teño en riba e por algunhas toses que se foron escapando, pois deixémolo aquí. Vale? Ala, unha aperta, moitas grazas.